De momento se creará una comisión. Esta empresa de titularidad municipal que el Concello tiene en mente perseguiría tres objetivos. Incidir na dinamización da actividade económica e productiva do noso ámbito municipal. En segundo lugar, a intención de potenciar pois todos aqueles eidos de desenvolvemento urbano que sexan ao mesmo tempo xeneradores de actividade económica e emprego. E en terceiro lugar, pois é o de garantir a maior calidade e eficiencia na prestación dos servicios públicos que vén prestando o noso concello. A través de esta empresa se podría gestionar temas relacionados con el urbanismo, el termalismo e incluso la promoción de vivienda pública en el casco vello. También se analizará la reformulación de los actuales servicios de titularidad municipal que están concesionados. Nós estamos vendo que, de alguna maneira, dá a sensación como si os servicios públicos que estamos prestando, que poden xenerar uns beneficios, os temos en mans únicas e exclusivas de empresas privadas. E nós nos quedamos os que, lógicamente, non teñen, digamos, que un beneficio. Eu creo que isto hai que abordalo, e hai que abordalo con tranquilidade, pero hai que abordalo con rigor.